Boas noites, benvidos ao espazo da entrevista. Hoxe contamos connosco coa conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato. Boas noites, conselleira, que tal? Que tal? Moi boa noite. Se lle parece, metémonos xa en materia. Ven de presentar os orzamentos do seu departamento para o 2013 para Lugo. Que destacaría? Pois o que destacaría é que, pese a que os orzamentos da Xunta de Galicia e de Endesalla nos están disminuindo e, de feito, van acorde á realidade que estamos a vivir, os orzamentos para a provincia de Lugo incrementanse por parte desta Consellería nun 2,5%, e hai que ter en conta que esta Consellería é a Consellería das Persoas, esta Consellería é a Consellería de Benestar e tamén é a Consellería de Traballo, e, polo tanto, para min é importante salientar que, pese a estas circunstancias difíciles que estamos a vivir, pese a esa restricción no presuposto de todas as institucións e, evidentemente, tamén da Xunta de Galicia, Lugo hoxe conta nos presupostos da provincia para o ano 2013 con preto de 100 millóns de euros, en concreto 96 millóns de euros para o desenvolvemento das políticas activas de emprego e mesmo tamén das políticas de benestar. Que inversión destacaría máis sobre o resto? Para min o máis importante si cabe darlle resposta ás persoas e sobre todo ás que peor o están a pasar, as que están a vivir a crise en primeira persoa e as que de alguna maneira son máis vulnerables a esta crisis. E para mí é importante salientar que a renta de integración social, que é para as persoas que están no borde da exclusión social, é un crédito que amplíase no presuposto desta Consellería en preto dun 40%, en concreto un 38%, precisamente para darlle resposta a todas as necesidades das persoas que por unha razón ou outra, ou por mor da crisis, pois están nunha situación de desamparo e, polo tanto, esa renta de integración social é importante para nós, que a teñan as persoas que a merecen e, sobre todo, o máis importante, que ninguén quede sin ela. Polo tanto, incrementamos en case un 40% esa renta de integración social e o máis importante que un crédito ampliable, é dicir, se non chegara ese incremento, evidentemente, esta Consellería e a Xunta de Galicia respostaría para darlle cabida a esas persoas. E despois, seguindo falando das persoas, tamén para nós é importante avanzar nalgo que estamos moi comprometidos, que é o Plan de Dinamización Demográfica da nosa comunidade, e unha das maneiras que xa o estamos facendo dando a pasada legislatura é poñendo en funcionamento máis plazas de escolas infantís, e de feito, temos o compromiso de nesta legislatura incrementar en 3.000 as novas plazas de escolas infantís. Na pasada legislatura foron 3.500 en toda Galicia, nesta legislatura queremos facer 3.000, pero que en concreto xa temos conveniadas, xa temos asinadas e xa están en marcha e en execución 2.100 plazas en nosa comunidade, das cales 245 son aquí na provincia de Lugo. Quedaríame con esos dous datos como máis salientables. Falaba xusto agora do plan de dinamización demográfica. O envellecemento demográfico, de feito, é un gran problema de Galicia. Que hai que facer para atallalo? O envellecemento demográfico en si mesmo o que hai que facer é facelo activo, pero non só, evidentemente, atallalo, porque é unha boa sinal e tamén así hai que interpretalo, que teñamos na nosa comunidade persoas que son moi lonxevas, que chegan a unha idade avanzada, moi avanzada, pero máis importante non só que cheguen a esa idade avanzada, senón que cheguen con calidade. Polo tanto, o noso compromiso, ademais dese plan de dinamización demográfica que busca incrementar a taxa de natalidade, evidentemente tamén é garantir que os nosos maiores teñan a mellor calidade de vida posible. Queremos dar un paso máis adiante, non só facer, por decirlo de alguna maneira, unha política paliativa, senón preventiva. Estamos traballando agora esta legislatura na que queremos falar de prevención, na que queremos falar de promoción da autonomía, na que queremos falar de comportamentos e hábitos saudables que, de alguna maneira, axuden a que os nosos maiores teñan mellor calidade de vida e cheguen moitísimo máis tarde, se pode ser que non cheguen, pero cheguen moitísimo máis tarde á dependencia. E isto, como se fai realmente, vai máis alá das palabras, que é o que sempre digo. Os compromisos teñense que reflectir nos presupostos e por eso estamos desenvolvendo distintos programas de envellecemento activo, un deles con fondos europeos, que é un programa POPTEC, e outros deles investindo directamente en tecnoloxías, en novas tecnoloxías que axudan aos nosos maiores a levar unha mellor calidade de vida no seu entorno, nas súas casas, e outras en concreto ca Consellería de Sanidade, onde tamén estamos traballando moito. Se falamos de axudar a xente moza a que poidan ter fillos, esa conciliación familiar e laboral, como potencian dende a Consellería? O primeiro de todo, tentando trasladarlle aos galegos e ás galegas de que temos un problema e que este problema realmente é un problema serio e un problema grave. E hai que conciencialo porque despois de facer unha enquisa
entre 1.500 persoas, galegos e galegas de 18 anos a 65 anos. Unha das razóns que realmente nos chamou a atención realmente foi que os galegos non o consideran un problema, non hai conciencia de que haxa un problema. Hai un problema co desemprego, hai un problema ca crisis, hai mesmo un problema ca corrupción, pero non hai un problema demográfico na nosa comunidade aos ollos dos galegos e das galegas. E para mí é un tema o suficientemente serio como para non facer ningún chiste. De feito, gustaríame que así o veran o resto das formacións políticas, como para que este goberno tomara a iniciativa e se pusera ao frente de poñer en marcha solucións nas que temos que participar todos. Con isto o que quero dicir é que, por primeira vez na historia do noso país, non só de Galicia, sino mesmo en España, un goberno lidera un plan e unha estrategia donde se van a poñer en riba da mesa medidas, distintas medidas, todas elas, evidentemente, individualmente, cada unha delas non é suficiente, teñen que ser un conxunto delas, pero donde ten que estar non só a Xunta de Galicia, senón todas as institucións e todos os asentes sociais e todos os asentes económicos e en conxunto a sociedade. O importante é desenvolver distintas medidas de carácter fiscal, distintas medidas de axudas para implantar nuevos servicios que apoyen aos pais e nais, neste caso escolas infantís, ou outra modalidade como a que queremos desenvolver na provincia de Lugo e Ourense, que se chaman casas niño, casas nido, e outro tipo de medidas que están reflectidas nese plan demográfico, que en concreto son 70 medidas, cas que pretendemos dar un estímulo e, polo tanto, liderar ese cambio que debe de haber na nosa comunidade para que Galicia sea unha comunidade amable para a natalidade. Pero, sobre todo, tendo en conta tamén a outra parte que decíamos, que é absolutamente complementario da política de envellecemento activo. Falaba antes do paro, que é unha gran preocupación social. Parece que en Semana Santa, en Galicia, os datos do paro nos deron un pequeno respiro, non? É un dato positivo para sinalar, evidentemente, que a cautela que debemos de facelo e que nunca se deben de valorar os datos de desemprego ou emprego en función de un só mes. Evidentemente, esa non é unha valoración aceitada, pero sí que é verdade que hai que decir que dende o ano 2008, dende marzo do ano 2008, non houbo un mes no que houbera, mes de marzo, no que houbera baixada de paro, é dicir, 1.600 persoas abandonaron a situación de desemprego na nosa comunidade. Por lo tanto, é un dato positivo. Insisto, en toda a crisis non tivemos un mes de marzo como este. E é verdade que estacionalmente os meses de abril, maio, xuño, son meses de un comportamento mellor para o emprego e, polo tanto, esperamos que ese comportamento, da mesma maneira que o fixo ao longo de todos os anos anteriores, o teñamos tamén neste ano 2013. Pero, insisto, hai que valorarlo con cautela. Vivimos nun país que está inmerso nunha crisis, España sigue inmerso nunha crisis e, evidentemente, se as circunstancias macroeconómicas que acompañan a España non mudan e siguen sendo as mismas, Galicia pode ter a mesma planificación e perspectiva para o ano 2013. Pero, evidentemente, insisto, a valoración non se debe facer só de un mes, hai que ter en conta que aínda queda moito ano por diante. Unha desas medidas para paliar o paro, unha desas medidas da Xunta de Galicia é a Lei do Emprendemento. Que destacaría dela? A Lei de Emprendemento, o primeiro que quere é, evidentemente, incrementar a taxa de emprendedores na nosa comunidade e quere facer un incremento do 60% máis de persoas que se animen a levar adiante o seu proxecto de vida. Para nós é importante que por primeira vez haxa na nosa comunidade un marco legislativo que vaya a dar amparo e regule, de alguna maneira, todos os pasos que teñen que dar aquelas persoas que queren levar adiante o seu proxecto, sesa profesional. Polo tanto, esta legislación o que vai poñer en riba é un marco legislativo que ampare esa tramitación administrativa para darte de alta como empresa e, evidentemente, tamén que estimule e que apoie con todos os recursos que dende a Xunta de Galicia e dentro das nosas competencias podamos ter para o emprendemento. Nos momentos de crisis atopámonos con unha realidade e é que a xente, cando non ten un posto de traballo por conta allea, o sea, non ten un posto de traballo porque non o empregan nunha empresa, moita xente anímase a levar adiante o seu propio proxecto. Nós, dende a Consellería, temos o compromiso de seguir apoiando, e iso facemos, insisto, co presuposto, mantendo o mismo presuposto aos autónomos e aos emprendedores,
con 25 millóns de euros que estamos destinando para que aquela que se quera dar de alta como autónomo pois o poida facer. Mesmo, incluso, esos 25 millóns de euros tamén contemplarán como novidade neste ano non só a axuda a que o autónomo se dea de alta, sino mesmo tamén a que poda ter unha subvención por o traballador que contrate, sexa o primeiro traballador ou, como levábamos no noso programa electoral, incrementarlo a segundo e o terceiro traballador. En definitiva, nos momentos de crisis é verdade que repunta a iniciativa persoal e profesional de moita xente que quere levar adiante o seu proxecto, pero o importante para nós é darlle cabida legislativamente a que o emprendemento sexa parte da nosa cultura e que realmente os nosos empresarios e os nosos mozos e mozas teñan a idea de levar adiante o seu proxecto e non só ser un contratado. Para loitar concretamente contra o paro xuvenil tamén está un novo contrato de formación para menores de 30 anos, non? Hai un contrato de formación no que esta Consellería e este Goberno da Xunta de Galicia cree firmemente e tentamos desenvolver ao longo deste ano 2013, púxose en marcha en novembro do ano 2012, o sea, hai apenas uns meses, e nós creemos que é unha fórmula aceitada para o emprego juvenil, sobre todo para os menores de 30 anos que tenen unha baixa cualificación profesional. Pero é importante por dous motivos, e así o entendemos, e por eso fixemos unha aposta que creemos que non está feita en ninguna outra comunidade en España, que é a seguinte. Isto é unha modalidade de contrato e, polo tanto, estamos falando de que mozos de menos de 30 anos terán a oportunidade de ter un contrato laboral suxeito ás condicións laborais do seu convenio. Pero a maiores estes mozos e mozas teñen tamén a obriga, porque así o obriga o contrato, de recibir unha formación de como mínimo o 25% do seu tempo, do tempo do contrato, que vai de 1 ano a 3 anos, o 25% terá que recibir unha formación. Pero esa formación non será unha formación calquera, sino que terá que ir acompañado dun certificado homologado en todo o Estado ou mesmo tamén dun título. Ben, para a empresa tamén é importante saber que pode contar con un personal, que esas son as vantaxas que hai para a empresa, con un personal que está preparado en función das necesidades reais que ten a empresa. E a maiores a empresa ten a desgravación das cuotas da Seguridade Social durante o vigor do contrato. Se está en vigor durante un ano, se está en vigor durante 3, tamén progresivamente vai ter descuentos da cotización na Seguridade Social. A novidade que fai o Goberno da Xunta de Galicia nesta modalidade de contrato e polo que estamos fomentando é que esa formación que é obrigada para o traballador e que en teoría tiña que dala a empresa, ímola subvencionar dende a Xunta de Galicia, ímola subvencionar dende a Consellería. Polo tanto, non haberá ningún esforzo por parte da empresa para cubrir esa formación e sí que, sin embargo, garantimos que este desempregado que xa ten un contrato teña, ademais dun contrato, unha formación cualificada, que é o máis importante para nos, para mellorar a súa empregabilidade. E, polo tanto, xa asinamos un convenio ca Confederación de Empresarios para a difusión deste contrato e estamos traballando agora cos sindicatos mesmo para definir que tipo de empresas son as máis aceitadas para aceptar este tipo de contratos. Tamén é moi importante axudar as pequenas e medianas empresas e aos autónomos, neste senso teñen un proxecto piloto para axudalas a mellorar a súa competitividade, non? A verdade é que a idea é un pouco, va vencellada directamente aos autónomos. Nós creemos que efectivamente hai moita xente que quere levar adiante o seu proxecto, pero tamén somos conscientes que hai moitos autónomos e microempresas, empresas de 1 a 10 traballadores, que o importante tamén é mantelas. Tenemos por diante un plan de loita para axudar a mellorar as empresas en crisis, pero cando falamos de empresas son microempresas ou autónomos, estamos falando de 1 a 10 como moito traballadores. E o que queremos con este plan que estamos a desenvolver con a Fundación Incide, a Fundación Cameral, é realmente a que axudar a que estas empresas podan soportar mellor a crisis, de maneira que lle podamos analizar con consultores cales son os erros que poden estar cometendo ou cal é a deficiencia que poden ter de formación ou de preparación nun ámbito ou noutro. Entón, firmaremos un convenio con Incide precisamente para que poñer en marcha, e o intentaremos agora entre 15 e 20 empresas, microempresas ou autónomos, 15 autónomos, poder axudar a que se manteñan. É importante, evidentemente, axudar os autónomos a que se dean de alta, pero tan importante ou máis é axudar a que se queden os que xa están dados de alta. Falaba antes do eido social, do envellecemento activo. En que consiste o programa Mi Avizor?
O programa Miavizor, dentro do que estábamos falando antes de tentar garantir unha mellor calidade de vida para os nosos maiores, hai distintas posibilidades, e hai unha delas que a descubrimos que a Universidade de Santiago, e a mí especialmente chamoume moitísima atención polo que significa e polo todo o que se pode conseguir dela, que é o programa Miavizor. O programa Miavizor é un programa de teleasistencia avanzada, pero que de alguna maneira, por resumilo e explicalo ben, vaise desenvolver nas provincias de Lugo e na provincia de Ourense. Serán 500 os dispositivos que instalemos nos fogares dos maiores que viven sós. A idea é colocar sensores en todo o seu domicilio, de maneira que esos sensores recollan a actividade diaria e rutinaria que ten o maior que vive aí, para poder facer logo unha extrapolación desos datos. O importante, por poñer exemplos xa claros, é pensar que a esa persoa, aínda que viva sola, non está soa, e evidentemente temos capacidade de reaccionar a calquera cousa que lle poda pasar sin necesidade de que el teña que facer, como dispositivo de teleasistencia, un movimiento activo para avisar de que lle está ocurrendo algo. É importante tamén salientar que todos estos sensores que están instalados no seu propio domicilio non invaden a privacidade, non é algo que se senta observado nin nada por el estilo, nin hai cámaras nin nada por el estilo. Son sensores, por exemplo, de ver cantas veces se levanta pola noite e vai ao cuarto de baño e enciende o interruptor, e polo tanto xa sabes cantas veces entra no cuarto de baño pola noite, ou cantas veces abre a porta da nevera ao longo da mañana, ao longo da tarde, e se algunha vez hai un comportamento distinto e habitualmente levántase pola noite 2 veces e de repente non se levanta ninguna, pois algo pasa. Entón, ten que haber unha chamada activa. É, de alguna maneira, un programa no que pasamos a unha fase activa. De feito, poderíamos incluso sacar conclusións de comportamento alimentario ou incluso de calquer outro comportamento que esa sanidade podería mesmo atender. Pasamos dunha fase paliativa a ter unha fase, como lle decía antes, máis activa de cara a mellorar a calidade de vida dos nosos maiores. Con este programa estamos desenvolvendo outros máis, tamén de envellecemento activo. De feito, temos outro proxecto ca Universidade de Vigo tamén, vencellado a cámaras de televisión. Cámaras de televisión se llama SAM TV, pero que realmente o que se traduce na posibilidade de que os nosos maiores poidan utilizar as redes sociales, algo que xa parece que está totalmente instaurado na vida, no día a día de todos nós no século XXI, pero que os maiores teñen certas limitacións, e a primeira limitación xa é o tamaño da pantalla. Polo tanto, o que fan é utilizar as redes sociales a través do televisor, e instalan un programa a Universidade de Vigo a través do televisor, e unha experiencia tamén piloto, e outro programa tamén de desenvolvemento de apoio teleserontolóxico, que esa é outra instalación tamén que se pon en distintas casas, pero que participa activamente con distintos programas, lles axuda con programas de estimulación de memoria, con consultas que podan ter de calquera sensación que teñan, ou consulta médica que podan ter, distintos programas que estamos desenvolvendo, o primeiro de todo para que os nosos maiores non se sintan sós, e o segundo, sobre todo, para darlle resposta ás súas necesidades. E fomentar, sobre todo, supoño, que esas persoas maiores que viven soas poidan seguir facendo de xeito independente, non? Sí, e de feito, tamén dentro deste programa de envellecemento activo que estamos financiando a través de fondos da Unión Europea, que se chama POCTEC, estamos a definir tamén a estrategia da prevención da dependencia. A estrategia da prevención da dependencia, como lle decía, esta é a legislatura na que temos que caminar para promocionar a autonomía persoal e para prevenir. É importante para todos, é importante para a saúde da persoa, pero tamén é importante para o sostentamento do sistema social. E, evidentemente, estamos agora avanzando en 400 medidas que estamos a definir e a perfilar, e que aínda non presentamos, que presentaremos en breve, do que vai a ser unha estrategia de prevención de dependencia na que pretendemos que de aquí ao ano 2020 preto de 4.000 persoas que caerían na dependencia se non se poñen adiante esas 400 medidas non callan. É dicir, evitar que 4.000 persoas teñan dependencia, ou por lo menos intentar tamén, dentro desa estrategia, que as que xa o teñen cheguen máis tarde e non avance esa dependencia a grados maiores. Isto non deixa de ser un compromiso do Goberno de toda a Xunta de Galicia, insisto, con as persoas. Para mí é importante salientar que, aínda que esta é a Consellería das persoas, polo que decía, polo benestar, isto se ratifica nos presupostos da Xunta e, polo tanto, un compromiso de todo o Goberno. Falábamos, ou temos que falar da lei de dependencia, 67.000 solicitudes, se non me equivoco, aprobadas desde a súa implantación, non?
Sí, incrementamos, a verdade é que fixemos un esforzo, e volvo a decir, máis alá das palabras, ten que ir con presupostos, evidentemente, na pasada legislatura fomos quen de incrementar nun 78% o número de dependentes, traballamos e seguimos traballando para que así sexa. De feito, esta comunidade autónoma, estes 2 últimos meses, das comunidades autónomas que máis altas deron no sistema, nos meses de xaneiro e nos meses de febreiro, e mesmo foi tamén no ano 2012. De feito, no ano 2012, non sendo a comunidade máis poblada, non sendo a comunidade con máis solicitudes de dependentes, ni tampouco máis poblada de todo o Estado, fomos a segunda comunidade que máis altas dimos no servicio, no sistema de dependencia. Evidentemente, seguimos avanzando para que entre máis xente neste sistema, para que máis xente poda recibir esa axuda, pero tamén queremos ratificar que esa axuda sexa axuda de calidade, sexa unha axuda que realmente beneficie directamente o dependente e non tanto a súa familia, aunque todo o que beneficie o dependente lle beneficia a familia. Pero creemos firmemente en que a través da Lei de Dependencia temos que desenvolver servicios que sexan de calidade, servicios como poden ser as residencias, os centros de día ou mesmo a cartera de servicios que agora imos a aprobar e que sairá xa como decreto, onde se pretende facer un traxe a medida para o dependiente, para que non estea encasillado nun servicio noutro, sino que poda ter unha mistura de distintos servicios, avanzando, insisto, en dar unha atención de calidade, por 2 razóns. Unha, porque é a atención que precisa o dependiente, é a atención que nos garante a nosa administración que o dependente está recibindo unha correcta atención, e ademais porque os servicios xeran emprego. O que non cabe dúbida é que máis plazas de centros de día, máis plazas de residencias, como xa pusimos ao longo da pasada legislatura, que foron 2.700 plazas, e como imos poñer nesta legislatura, o que crean tamén son postos de traballo, e nos entendemos que así, evidentemente, as 2 áreas quedan tamén cubiertas. E xa por último, falábamos antes da gran lacra social que é o paro, que ten a súa outra cara da moeda nos desafiuzamentos. Que poden facer dende o seu departamento para estas persoas que se ven afectadas por desafiuzamentos? Pois a verdade é que hai uns días, apenas uns días, o presidente da Xunta de Galicia firmou co presidente do Consello do Poder Judicial Nacional e mesmo tamén Cafegán un acordo que eu penso que é importante, o primeiro que firma o presidente do Consello do Poder Judicial, no que, de alguna maneira, na nosa comunidade, e como decía é a única, na nosa comunidade os xuíces, antes de dirimir a súa resolución, pois teñen o compromiso de colaborar estreitamente cos traballadores sociales dos concellos e mesmo tamén ca Xunta de Galicia para poder avaliar e analizar mellor a situación de cada unha destas persoas e tentar buscar unha solución ao problema que ten antes de chegar a unha resolución de desafiuzamento. Esta é unha noticia para nós importante e boa que xa vai na medida e na senda na que o Consello da Xunta de Galicia no mes de decembro xa asinou o plan de axudas para vivendas onde as persoas con ese problema teñen acceso directo a unha vivenda pública da Xunta de Galicia. E agora mesmo, actualmente, acabamos de manter unha xuntanza, queremos dar un paso máis, estos son 2 pasos, pero queremos dar un paso máis, acabamos de manter unha xuntanza co Colexio de Traballadores Sociais, de alguna maneira para tentar traballar dende o principio, dividido en 3 fases. Unha fase sería a primeira de todo, que cando a familia ou a persoa con unha vivenda sometida neste caso a unha presión porque non a pode facer frente, non pode facer frente ao pago da súa hipoteca ou ten distintos problemas económicos dentro do seno da súa propia familia, hai unha fase inicial na que pretenderase axudar a estas familias con asesoramiento dende o principio e logo seguir traballando, evidentemente, para que todos os recursos que están a disposición da Administración non só para mellorar a súa situación de control económico propio, sino tamén para que todos os recursos da Administración estean a súa disposición. É un convenio no que estamos traballando agora que esperamos definir en breve. Pois non temos tempo para máis hoxe. Moitas grazas, conselleira, por estar connosco aquí na entrevista en Telelugo. Moitas gracias a vos. E como non, moitas grazas a vostedes por seguirnos unha noite máis aquí en Telelugo na entrevista. Que teñan moi boa noite.